Esta edición, la Xornada de Informática Xudicial e Delitos Informáticos e Profesionais de Xustiza ante unha realidade tecnolóxica. Contribuirá así tamén a toda a ciudadanía en xeral en unha preocupación ante un posible caso de inicio dun enfrentamento armado que tenga orixe nun ataque informático. Neste mundo, no ámbito xudicial en concreto, e no ámbito particular e profesional, falará do eterno este elemento que sempre está en debate da digitalización da xustiza, que sabedes que estamos nun proceso continuo e intenso por parte de todos os organismos que nos dedicamos ao ámbito, tanto ao ámbito xudicial como ao ámbito